Eu son Matilde e vou vos explicar un pouco a unidade 2 e o que pretendimos en esta unidade. Os nenos desta idade son nenos que empezan a ter xa moito interese polo mundo que os rodea, empezan a perder xa ese individualismo de que están metidos no seu mundo, empeza tamén a ter moita curiosidade polo mundo que o rodea, traballar en grupo, empeza a ser importante xa en estes momentos o compañerismo e a relación que teñen digamos, cos compañeiros. Entón, todo isto foi tamén o que tuvemos en conta a hora de elaborar este tipo de actividades que eu vos vou a presentar así un pouco, unhas parándome bastante máis e en outras un pouco nada máis que, digamos, ensinándolas. Porque con todo este material van a chegar tamén as guías do profesor, onde tamén vos van explicadas o que son todas as actividades. As actividades son guiadas por un grupo de animais. Escollimos os animais porque os nenos en este ciclo teñen moita curiosidade polo mundo animal, polas súas características, como se relacionan, como se reproducen, como se moven entre eles. Entón, pareceunos acertado que foran os animais os que, digamos, falaran cos alumnos ao mesmo tempo que introducían as actividades. O papel dos profesores en este proxecto ten que ser un papel, digamos, activo. O sea, vos tendes que ser os que, digamos, dirixades a mirada de esos rapaces para que empecen a observar e a ollar dunha maneira un pouco diferente o mundo donde eles viven, por onde eles se moven, tanto o mundo do colexio como que é o mundo da súa casa e da súa vivenda, para que saian un pouco xa da vivenda, que pasen un pouco o que é o barrio ou o que é a parroquia. Todas as actividades están, os animais llas cuestionan en plural, nunca en individual. Lle mandan pintar, escribide, mirade, cubride, porque consideramos que formamos parte, que todos formamos parte de unha paisaxe e que actuamos en forma de grupo. Entón, aquí o que nos interesa é que empecen a tomar conciencia que todo o que se fai de forma individual, digamos que vai afectar a todo o que é o grupo. Entón, traballas en grupo para que empecen a tomar un pouco ese sentido de que formamos parte do que é un grupo. As actividades están siguen como unha orden. Primeiro, a través de imaxes, facemos que o que o alumnado mire e reflexione sobre esas imaxes. Despois lle poñemos ou ben sobre esas mesmas imaxes ou outras imaxes donde se lle fan pequenas cuestións ou preguntas para sempre pasar ao que son as actividades vivenciais, que é o que a nós nos interesa, a vivencia do alumnado. Habrá algunhas que xa son totalmente vivenciais e outras que primeiro lle diriximos a mirada a través desas imaxes para que despois eles sean quen de ir mirando e ollando dun pouco dunha forma diferente os espazos que habitan. Esta unidade poderíamola dividir nunha primeira parte de un grupo de 11 actividades donde realmente o que se valora son o que a percepcións a través dos sentidos, que os alumnos empecen a descubrir o mundo e o entorno que eles viven a través de todos os sentidos, a vista, que é a que máis usamos e a fundamental, pero tamén o que é o olfato, tamén o que son os sons. Entonces, todo eso con un grupo de actividades de imaxes, pero tamén vivencial, para despois pasar un pouco a traballar o que son materiais, como se empezan a ocupar esos pequenos espacios onde les habitan, como é o paso do tempo, como se deteriora ou se conservan todos esos espazos. E entonces todo eso vai, digamos, a rematar cunha valoración por parte delas dunha maneira moi sinxela do que é, digamos, os espazos onde eles habitan, o que lles gusta, o que é agradable, desagradable, o que cambiarían, o que eles xa en grupo, porque lle damos tamén moito valor
digamos, as actividades grupais. A parte das que fan en grupo, en clase sempre facer comentarios de todas as actividades para que vayan, digamos, tendo esa posta en común para poder chegar a acordos. Son moi pequenos, nós non imos pretender aquí que xa teñan unha conciencia, pero é un momento de ilos iniciando para que se convertan de adultos e sean capaces de tomar decisións e de facer cambios nos lugares que habitamos. Entón, empezo un pouco a mostrarvos, bueno, pois esta primeira páxina, que aí están todos os animais que vamos a, digamos, traballar con eles. Son animais que, ou ben porque teñen un sentido moi desenrolado, ou ben porque teñen carencia dele. Entón, según o que, digamos, ocurra con cada animal, aí é onde lle van a pedir axuda, como vai ser no caso da toupa, porque ela non pode ver, ou todo o contrario, como é o morcego que lle fai ver que as súas orellas funcionan como un radar e que capta todos os sons dos lugares onde eles se moven. Entón, é unha mera presentación dos animais que leredes cos rapaces, con unhas imaxes de Galicia. Vos aclaro tamén que nas imaxes, vamos, non sei se o aclarou José Luís, pero vos aclaro, as imaxes destas tres unidades nunca levan no pé de foto de onde son, porque non nos interesa que, digamos, dirixan a mirada de onde son para empezar a facer comentarios, senón que o que queremos é que observen a imaxe, que pode formar parte de calquer lugar, de calquer espazo de Galicia, sexa de interior, sexa de costa, sexa de cidade, sexa de vila. Son todas imaxes de Galicia, pero na guía do profesor sí que vos van de onde foron sacadas todas as fotos. Unha, porque sabemos a curiosidade dos rapaces que vos poden preguntar, e nós tamén temos que ter a seguridade de poder respostarlle e comentarlle de onde son, cando en un momento, ou ben por curiosidade dos rapaces, ou porque a nós tamén nos interesa, digamos, dicirlle de onde son. Entón, vos ides saber en todo momento, a través da guía do profesor, de onde son cada unha das imaxes. Os rapaces, en esta unidade, vos tendes unha unidade en blanco e negro, pero vedes que as unidades van ser en color. Entón, cada neno ou nena vai a ter unha unidade a que vai ler, a que vai observar, pero non vai traballar sobre ela, porque vos dades conta que estas unidades teñen que durar ao longo de varios anos. Sería inviable que os rapaces poderan traballar en esta unidade con cor e que o ano seguinte se mandaran outras ao colexio. Estas, digamos, que quedan no que no colexio, digamos, como un material base, e entonces que se traballarán todos os anos, cada alumno traballa co que é un cadernillo destos, e despois vos teredes, isto é provisional, quero dicir, seguramente vai nun formato de letra máis pequena, teredes un cadernillo como este, o que é en blanco e negro, donde van os espazos para as diferentes cuestións, preguntas que vos vou a ir aclarando, que é o que vos fotocopiaredes. Queres ter un cuadernillo, vedes que ten o mesmo título, e entón vos, digamos que faredes as fotocopias de aquí e este vai ser o cadernillo do alumno. É o mesmo que ven en esta unidade. O único é que aquí ven en blanco e negro e o que, por exemplo, no caderno que teñen eles, esta que sería a primeira, vedes aí un grupo de preguntas. Vale, no cadernillo hai o mesmo grupo de preguntas cun espacio onde eles teñen que contestar. Entón, vos faríades a fotocopia desto, pero ele está traballando esta fotocopia, pero mirando esta imaxe que é o que necesitan, ver color e todo un mundo. A primeira presentación é do Moucho, que fai como un pouco o director. Abre a unidade e vai na pechar con unha valoración. Aquí somente os fai reflexionar sobre o que eles saben do lugar onde eles viven. Entón, lle fai un grupo de preguntas, que non importa que non saiban contestar a todas, só nos interesa como referencia para ver o que o alumnado coñece deses espacios onde eles habitan. Que saben contestar a todo? Moi ben. Que contestan algunha cuestión? Tamén nos vale. Non lle temos que dicir nada. Irán aprendendo ao longo da unidade, cando cheguemos ao final da unidade, terminarán de respostar aquí. E se lle presenta esta imaxe que foi debusada por Miguel Anxo Prado, que vedes que é como un
anaquiño, digamos, do que é a paisaxe galega, donde vos pode dar motivo para que vos faledes de si o lugar donde vos estades dando clase se parece a algo do que ven aquí, quero dicir, si pasa un río, si é de mar, si viven nun lugar de interior, si é unha aldea pequeniña. Vos desde esta lámina podedes, digamos, facer e utilizala oralmente como se vos preste, como que irades. Podedes incluso meramente presentala agora e máis adiante retomala. Ahora van a empezar unha serie de actividades do que eu vos decía de que capten as percepcións a través dos sentidos. A Toupa lle presenta todo o que son o mundo de colores que forman parte da paisaxe, en toda unidade os animais lle contan, pero moi pouquiño, lle dan como unhas pequenas pinceladas do que se lle quere contar, porque o que nos interesa é que eles descubran, pero lle contan pequeniñas reflexións, ela lle fala do mundo de cores, de como as cores forman parte de unha mesma cor de diferentes paisaxes, que as paisaxes naturais teñen unhas cores, pero tamén nós, ou humanizalas tamén, digamos, situamos cores en esa paisaxe. Tendes, por exemplo, esa praia, onde hai dúas cores predominantes, que a cor do mar e a cor da area, pero, sin embargo, nós humanizamos ca nosas sombrillas, trases de baño, toallas, tamén lle creamos un mundo de color. Entón, ela, a Toupa diríxese porque, como ela non ve, lle di que os rapaces, digamos, lle expliquen e lle conten das cores. Entón, é unha mera reflexión, o que vos decía sobre estas imaxes. A continuación, digamos, que vería algo que é moi interesante, que parte de un vídeo que vos puso Rosales, que é o de 24 horas. Entón, en este vídeo de 24 horas, vos podedes recordade, por exemplo, cando se pon 24 horas nos 4 espacios, que se está dando a primavera, dame igual o que virades, primavera, outono, inverno, que se está vendo o que é Torés, o que é Allariz, unha vila, o que é a Praza da Quintana en Santiago, que é un espacio peatonal, e o que é Coruña, un espacio moi ocupado polo que son os medios, digamos, o transporte, e donde hai, digamos, moito movimento, vos aí, quero dicir, vos podedes centrar e empezar a traballar. A Toupa quere que lle conten nunha pequena narración. Non se abusa casi nada de escrito. Se lle manda contestar escrito, se lle manda dibuixar, se lle mandan poñer círculos, porque o que queremos é que vayan descubrindo os lugares onde viven, non que nos escriban en cada unha das actividades. Aquí se lle pide que os nenos lle conten como un pequeno conto narrativo do que eles ven e sinten cando ven esos espazos. Entón, vos se vos poñedes, podedes, por exemplo, aparte de que cando eles están vendo, podedes ensinarlle como en Torés, por exemplo, é un espacio natural, donde se ve unha construción que está abandonada, donde o único que se ven, digamos, son a saída dos animais, do que son as vacas que saen a comer. Ao lado deso, hai o que é Allariz, donde se ven o movimento dos coches que pasan polas estradas, vese o movimento do río. Hai unha praza da Quintana, donde se ve como empeza a xente a pasar para arriba, para baixo, incluso en un momento se ve unha furgoneta de un carga e descarga, como en un momento se ve un pequeno posto ambulante, como tamén se ve a partires da tarde e pola sol e sombra que crea ese espazo, como se van ocupando as escaleiras da Quintana, como unha xente ocupa os espacios en sol e outros os espacios en sombra, como, en cambio, na cidade da Coruña todo é movimento, coches e coches e coches en todo momento, xente que pasa, quero dicir, que un centro, un foco neurálxico de movimento, a pesares de que hai unha praza, donde tamén se ven como de vez en cando ocupan xente que se senta nos bancos, pero que é un momento de paso. Hai colexios, donde se ven nenos que saen e entran do que é o patio. Podemos facerlle referencia como é un espacio donde o que máis abunda son os sector de servicios. Por que?
porque é o transporte público, porque ali hai unha parada de autobús e se ve, de comercios. Na Praza da Quintana, en cambio, é un espacio que se ocupa para descansar, ou ben de paso de unha parte da cidade a outra, ou ben para estar sentado e foco de reunións. Porque tamén podemos ver que na Praza de Quintana, aínda que está nunha cidade, forma parte do que é o casco histórico Cidade Vella, donde os edificios non medran tanto en altura como é unha cidade, como é na parte da Plaza de Pontevedra, que é outra parte diferente das cidades onde medran moito en altura e as sombras, digamos, están ocupando continuamente. Na Praza da Quintana, as sombras, en cambio, ocupan uns espacios, pero deixan sempre zonas en sombra e zonas en sol, a non ser en momentos o mellor que están no centro. Como cambian, por exemplo, en Torés e en Allariz, como as estacións se ven claramente. En Allariz perden as follas, as árbores. Un espacio pouco ocupado, pero, sin embargo, nótase como hai unha época que se perden as follas, esas árbores que están ao lado do río. Igual pasa en Torés. Entonces, como se notan o cambio das estacións? En Torés, incluso no inverno, está nevado. E como, en cambio, nas cidades, a diferencia, digamos, nos vídeos, ese cambio de estacións non é tan representativo. Quero dicir, identificámoslo nós ao mellor cas sombras máis que o poden identificar os rapaces. Os materiais, podemos observar, por exemplo, a Praza da Quintana, cal é o material que máis abunda. Quero dicir, é unha praza onde os edificios, dende a parede de tanto da catedral como do edificio que está enfrente, como que é o chan, é o mesmo material, é pedra, é granito. Entonces, digamos que vos, que xogo das 24 horas, de todo isto que vos estou contando, que se vos presta a que podades traballar moitos aspectos, veredes que son aspectos que despois van ir aparecendo nas distintas actividades que ten esta unidade. Pero se facedes referencia ao que é este vídeo, os rapaces van ver dunha forma, por imaxes en movimento que son moito máis atractivas, todo o que van despois ir estudiando dos seus espazos. Tendes, por exemplo, o que é o San Xoán. Entón, vedes nunha praia do San Xoán, vedes que empeza cunha ocupación ao longo do día do que é unha praia, que é para pasear, para bañarnos, para tomar o sol. Pero ese mismo espazo, en cambio, como é un espacio público, é ocupado tamén despois pola noite con unha especie de festa tradicional, que son as lumeiradas ou cacheradas. Quero dicir, donde duran toda a noite e donde incluso, como é un espacio público, donde creamos unha función diferente, o día seguinte vese como pasan de madrugada a recoller todos os desperdicios, porque como espacio público que é, ten que seguir cumplindo a función o día seguinte, e a función do día seguinte volver ser ocupada, digamos, polos bañistas e pola praia. Pois mirade, deste CD de 24 horas podedes, digamos, traballar todo este tipo de actividades e de feitos e, digamos, que moitos máis, os que a vos se vos podan ocurrir. Podedes traballar, como quero dicir, o que son as árbores, que é unha época en que se traballa caduca e perenne. Eso tamén se está vendo en isto. Podedes traballar materiais, podedes traballar os transportes públicos, como funcionan nas cidades. Quero dicir, a raíz deste CD, podedes observar e traballar todo un mundo dende materiais hasta, digamos, como se ocupan os espacios, como se construyen según se é unha aldea, unha vila ou unha cidade. Podedes traballar como son as árbores que ocupan, podedes incluso traballar que árbores son, aínda que eles non os recoñezan no vídeo, pero si lle podedes traballar cales son as árbores que máis abundan nos ríos. Digamos, os traballos, podedes observar que, por exemplo, na cidade, na Plaza de Pontevedra, está en movimento, traballando o transporte público e a xente indo dun lugar a outro, a comprar, a traballar, ao longo de todo o día. Sin embargo, en Torés, por exemplo, no verán, segan a herba a última hora. Se observades ben, a última hora non pasa nada en Torés, pero, sin embargo, a última hora da tarde
sai un tractor e sega o que a erva. Entonces, a diferencia según no espacio, na paisaxe en que vivamos, como tamén os traballos se realizan en diferentes, digamos, franxas horarias do día. Entón, vos dá para traballar, digamos, o que queirades, porque a partir de aquí, quero dicir, veredes que hai cantidad de actividades que van a ter como referencia este CD e que podedes poñer o CD en todos os momentos que vos queirades. Aquí hai algo vivencial, porque todo isto eles están traballando por unhas imaxes que vos lle dades. Aquí, en cambio, se traballa algo vivencial, que é o que se traballa dende as fiestras do colexio, que miren polas fiestras do colexio, que observen ben, e que digan como son as cores dun día nublado e dun día soleado. E o único que se lle manda é que pinten debaixo dese oco que teñen no caderno de actividades, que pinten o día soleado ou o día nobrado, que pinten a gama de cores que ven, porque son diferentes dun día soleado a un día nubrado. E despois coinciden e que observen que a percepción de uns nenos e nenas e outros poden incluso variar e cambiar, para darse conta que as percepcións dos espazos son individuais e que cada un percibimos historias, contos, sons e colores moi diferentes. Aquí seguiríamos con outras dúas actividades, esta que sigue con relación ao que son o que crean as sombras, aproveitando que seguimos con todo o traballo do CD, aquí están as sombras que yo presento LUCQ. Ese LUCQ ou vagalume que, como encende unha luz, está creando unha luz que dá sombras pola noite. Entón, aquí se traballa un pouco, digamos, partindo incluso dese propio CD, como as sombras nos crean espacios agradables, desagradables, húmidos ou sombríos. Entón, se lle fai unhas preguntas sobre esas imaxes, preguntas moi diferentes, como, por exemplo, nesa imaxe da praia, se lle pregunta onde colocarían a toalla, porque aquí interésanos que les reflexionen que un espacio de praia está pensado para tomar o sol. Individualmente podemos levar unha sombrilla, porque ao mellor hai alguén ou a nivel familiar con quen imos que necesite estar en sombra, pero realmente son espazos para tomar o sol. E hai construcións, digamos, con un exceso de verticalidade que crean sombras durante moito tempo. Hai outros espazos, en cambio, que si conveñen, como son os parques, que as sombras, porque son espacios que teñen que ser ocupados por persoas que tamén teñen que sentarse sobre as sombras, aparte tamén de que haxa sol. Entón, aquí se lle fan preguntas reflexionando sobre as imaxes, pero a que nos interesan son as preguntas de os lugares que son as 6 e 7 que eles habitan. Entón, aquí se lle manda que toquen a súa vivenda e todos os edificios que teñen arredor. E se soamente a súa vivenda, están comprobando que viven nunha aldea, que só está a súa vivenda e a outra xa está lonsana. Teñen que tocar, teñen que percibir como é, digamos, esa temperatura, porque tamén o sol non solamente crea luces e sombras, sino que tamén dá calor e frío. E teñen que ir contestando da súa fachada principal, de a traseira e o mesmo no colexio, para que tamén fagan reflexión sobre como a veces, incluso nos colexios onde eles habitan tanto, digamos que son moi diferentes as zonas de calor e de frío de uns espacios a outros. Estamos moitas veces en colexios onde hai un ala que sempre é máis fría e outra máis calurosa, onde nunha zona sempre temos calor e en outra pasamos frío, porque non se teñen en conta que hai que saber que a fonte de calor que o sol ten que entrar en algún momento por todos os espazos, pois tamén deben de facer esa reflexión. Non teñen que aprender nada, só teñen que reflexionar para que lles vaya quedando, porque son moi pequenos, pero sí poden ir en algún momento, digamos, poden ir interiorizando todos os espacios que eles van vivindo. Seguimos así, solamente para que vexades o que son as percepcións, con dúas percepcións que tamén hai que tocar, que son as dos olores e as dos sons. E aquí son directas e vivenciais. Aquí non nos interesan por medio de imaxes. Aquí, sencillamente, teñen eles que ser capaces de percibir todos os olores e todos os sons dos espazos onde viven.
Aí lle damos un grupo de espazos, digo, de olores e de sons. Eles poden ampliar, tendes ocos en blanco para ampliar, digamos, os que máis. Van a comprobar si son agradables ou desagradables, van a comprobar incluso si teñen olores desagradables, pois entre todos intentar ir descubrindo por que son desagradables, para que vayan xa un pouco eles pensando que cando eles sean adultos poden formar parte de esa sociedade onde viven e poden empezar a pensar e a reflexionar sobre cambios que se poden establecer. Digamos que hasta aquí é ese mundo de percepcións. Quer dizer, que eu non me paro máis porque isto tendes vos que poñelo. Aquí é todo, digamos, perceptivo polo que son as sensacións. E ora entramos nos coñecementos. Coñecementos que tamén partimos dese CD de 24 horas que eu creo que é moi importante que lle fagades reflexión sobre eles, porque aquí pasamos a que se empecen a mirar como son as formas xeométricas dos lugares que eles habitan, que empecen a diferenciar esos lugares que teñen, digamos, naturais e os lugares que nos humanizados, que nos creamos, que vexan as grandes diferencias. Unhas son, digamos, formas, curvas e bastante máis irregulares, en cambio os espacios que nos creamos teñen todos unhas formas, digamos, máis xeométricas. Esas 4 figuras traballamos que eles coñecen: o cadrado, o triángulo, o círculo e o rectángulo. E sobre eso traballamos esos espazos que podedes ver. E sobre ese espazo da actividade 12, vos podedes traballar moito sobre esa imaxe, sobre ese espacio natural de todas as formas que queirades. Na imaxe 3, vedes que é un espazo moi humanizado, pois sobre aí podedes traballar, digamos, dende as formas, os espazos, os materiais, todo o que podedes ver aí, e como esa imaxe dúas que é, digamos, o paso intermedio, cando se empeza a ocupar un pouco o espazo. Unha actividade de reflexión das figuras, que é unha actividade para que eles vayan observando que son as figuras, e, digamos, a actividade que a nós máis nos importa, que é a actividade de cales son as figuras e en que lugares están dos espazos que eles habitan, tanto das fachadas da súa vivenda como das vivendas de arredor, como poden ser o mobiliario urbano, como poden ser as farolas. Entón aquí se recomenda incluso que o fagan en grupo. Son recomendacións, traballos grupais, os rapaces poden sair se viven xuntos e traballan en grupo. E é unha maneira de que vayan observando si que figuras xeométricas son as que máis abundan. Aquí non lle vamos a explicar ningún tipo de, digamos, vivenda, ni ningún estilo arquitectónico, pero eles sí poden ir vendo e observando que características son e cales son as figuras que máis abundan en todas esas vivendas que eles, digamos, están ocupando. Como empezan xa a pasear alrededor das súas vivendas, entonces a introdución do pingüín é que se fai nas partes dianteiras e traseiras da súa vivenda, das que están ao lado e das partes traseiras. E na parte traseira do teu edificio, que hai do teu edificio? Con que dá outro edificio? Por que? Porque nas cidades, precisamente, a ocupación dos espazos das cidades, que é o que crea que non existan prácticamente as partes traseiras. Cales son as partes traseiras dos edificios nas cidades de Santiago, Coruña, Lugo? Na inmensa maioría, outro edificio. Entonces descubrirán que non existe a parte traseira, que non se pode realizar nada. Pero nas vilas empréganse máis as fachadas traseiras que as principais. As principais quedan un pouco como esa zona por onde se entra, por onde se chega ás vivendas, ao interior das vivendas, que se cuida, onde normalmente non se pon ningún tipo de alpendre, nin se traballa. Pois entonces, esa é a reflexión. Nunha vila mariñeira, os rapaces que podan vivir
nas casas tradicionais, que ao mellor son dos seus avós ou dos seus pais, que a recuperaron en esas vilas mariñeiras, van a comprobar que na parte baixa da fachada dianteira, aí, por exemplo, se non o fan en este momento, si o van a contar, é donde se traballaban incluso cas redes e cos apeiros todos do que era o traballo de mar. Entonces, empezan, digamos, a descubrir que a función das fachadas é diferente según en que medio vivan e que as persoas utilizamos esas fachadas dependendo dos lugares onde habitemos e se crean esas grandes diferenzas. Entonces, digamos que isto do que se trata con estas unidades. Nos interesa que aprendan onde eles viven, non que lle contemos un conto, senón como, por exemplo, pois o fillo de Pilar, se tuvera fillo, ten que descubrir, fillo ou filla, ten que descubrir eso por el mesmo. Entón, é o que nos interesa que vayan descubrindo en esta unidade, dende o que é a súa vivencia. O mesmo, digamos, pretendemos ahora que descubran os materiais de que están feitos. De aí, vos falaba eu, por exemplo, da Praza da Quintana, que xa decía, podedes facer que miren que materiais hai na Praza da Quintana. Porque digamos que o peto, eu non vos vou contando a veces dos animais, porque o peto o di aí, entonces el mesmo di pois que el fai e construye a súa vivenda no tronco dun árbore. Entón, como cada animal se lle vai contando a súa característica, eu por eso, digamos, eso non vos lo conto porque está aí escrito. E entón lle fai referencia dos materiais, de que ao principio se traballaron cos materiais que estaban máis cercanos, de que despois empezaron a utilizar materiais máis sólidos, por exemplo, lle conta brevemente o do casco histórico Cidade Vella, que se empezaron a utilizar ese material que forma parte do noso solo, que é o granito. Entón, se lle poñen dúas imaxes, que é a 3 ou 4, que é como a Praza da Quintana. Dende os edificios ata o chan está ese material, aparte tamén de que se ve madeira, de que se poden ver balconadas con ferro. Pero isto, digamos, que é unha mirada hacia esas imaxes onde se lle van a pedir que falen de dous materiais, para que? Para que na actividade 19-20 miren os materiais da súa vivenda. Cales son os materiais da súa vivenda, teñen que leválo a casa, preguntarlle en casa cales son e que calidades teñen. E incluso por que se fixeron con esos materiais. Iso descubrirán no máis aqueles nenos que viven en vivendas de autoconstrución, que construíron os pais ou que incluso recuperaron dos seus avós. Nun edificio, digamos que os materiais a mellor viñeron dados, e que o mellor é o material o que pudo, digamos, os seus pais, por un motivo económico, dar chegado a ele. A eles tamén o peto lle conta que ahora se utilizan materiais moi alleos. Entón, aquí teñen que falar dos materiais e calidades. Pa que? Pa que empecen a saber por que se empregaron. Que lle contan os pais? Porque na 20 se pretende que os alumnos conten por que puseron un material nunhas habitacións en outras. Digamos que, se vos sodes pais desos nenos, lle diredes por qué ou non. Ou se puso madeira no dormitorio porque sí, e digamos, baldosa ou grés no cuarto de baño, na cociña, porque sí. Pois non sei por que sí. Ou hai unha razón. E cal é a razón? Por que se pon a madeira, tendes a poñer a madeira nos dormitorios? Porque é máis cálida, lle estades dando, quero dicir, unha explicación, é máis cálida sair da cama, aínda que haxa alfombras, e apoiar os pés sobre a madeira, porque é máis cálida pola súa, digamos, contacto cos pés. E por que se pon baldosa ou grés en cuartos de baño e en cociñas? Por humidades, por limpeza, porque a grasa nunha baldosa pódese limpiar e na madeira pode terminar. Entonces, isto que vos pregunto a vos, eles lle teñen que ir, digamos, cando preguntan todo isto, van os pais a irlle contando, digamos, estas cuestións. Vos non lle podedes preguntar isto, bueno, podedes a un neno, porque non o sabrá. Ao mellor hai algún que sí, pero vos, con todo o que vos trai, digamos que vos sí que podedes, digamos, irlle facendo reflexionar sobre
sobre isto. Pode ocurrir que haxa algún pai que non lle queira contar nada, porque tamén sabemos, pois o mellor, de pronto lle parece que estamos querendo saber, digamos, cousas da súa vida íntima e privada. Tampouco pasa nada se o rapaz non lle contan e el meramente nos trae e nos conta que materiais hai aí. A iso lle podemos axudar nós. Que é o que nos interesa? A súa vivencia. As outras actividades como é a actividade 18 é meramente para que lle empecemos a dirixir un pouco a mirada que queremos donde empecen a reflexionar, porque queremos que vayan coñecendo os lugares que eles habitan e que coñecen tanto. O mesmo ocurre con estas actividades. Estas actividades, pois un pouco como xa están vendo, paseando e mirando donde eles viven, entón é como un pequeno achegamento, que isto traballarase máis na unidade 3, un pequeno achegamento a, digamos, como se va ubicando diferentes formas de vivendas según o espazo que ocupemos, se unha cidade, se unha vila ou se o que é unha aldea. Nas aldeas o que abundan son as casas, digamos, onde vive unha familia, que pode ter unha planta, nas vilas empezan de 2 ou 3 plantas, tamén hai, en efecto, nas vilas agora, todo o que foi medrando pode ser parecido ao que hai máis en 3, que é dunha cidade, onde vedes que se hai 2 edificios, un edificio actual que vedes que acaban de rematalo e ao lado está un que se nota que é máis antigo, un edificio que abundan en calquera das nosas cidades, pero é un pequeno achegamento, solamente para que o rapaz vaya vendo que todos os lugares onde eles viven, pois entón poden ir nunha aldea, ou pode ser unha vila, unha cidade, que a ocupación do territorio é, digamos, máis, menor ou maior, según onde eles habiten. Isto é na unidade 3 onde, digamos, máis se vai a traballar. Pero, aínda que eu digo unidade 3, estas 3 unidades son independentes. Que é o ideal? Que se puderan traballar as 3 unidades nos 3 ciclos, dependendo, digamos, da madurez do alumnado, incluso podedes traballalas, non está aí por que traballala en cuarto, aínda que está pensada, podedes traballala donde a vos veña ben. Pero non son independentes totalmente. Aínda que eu fago esta referencia, se non se traballa a unidade 3 e este grupo de alumnos traballan esta unidade nun cuarto, eles van a sacar xa unha vivencia e uns coñecementos dos lugares onde viven. Non importa que non se traballa a unidade 3. Se se traballa, entón sí que van a completar, digamos, estas pinceladas de coñecemento. Igual pasa co que é a presentación do plano. Claro, a vella, digamos, lle presenta o plano da súa casa e entonces é a presentación, digamos, para que empecen a ver unha presentación bidimensional, pero é moi sinxela. Fixadevos que collemos un plano facilísimo, é un apartamento, o sea, donde lle pusemos mobiliario para que a eles lle axude saber cales son os diferentes espacios que ocupan aí. Vos tamén lle tendes que, digamos, axudar como se indican as portas nun plano, o que son as paredes, e entonces sobre este plano van a traballar, a pintar e a escribir algún lugar, e o interesante é que trayan planos da súa, digamos, da súa vivenda, que vos lle podedes axudar a interpretar, porque, se vos traen planos o mellor dun edificio, entenderedes que vai ser moi difícil que o rapaz o chegue a entender esta idade, pero sí que podedes vos, con axuda, irlle explicando, digamos, pequenas pinceladas como a representación das portas se repite, como ocupan un espacio, cales son, digamos, como ademais a inmensa maioría dos planos, se vos traen planos tamén teñen debuxados o que é mobiliario, digamos que iso é axuda. E é o que aquí, pero aquí o que nos interesa é meramente que vexan que esos lugares que les están vivenciando ocupan espazos tamén. Todo o que mostramos en imaxes, veredes que son todas imaxes moi agradables. As imaxes como son? Imaxes de espacios agradables, vivendas agradables, incluso a vivenda de unha aldea era unha vivenda, digamos, recuperada, de unha vivenda de pedra que se estaba recuperando,
Vedes tamén, bueno, que se puxo unha pincelada de unha vivenda, como podedes ver, contemporánea, que hai máis 4, porque tamén en este século onde vivimos tamén se construe de outra forma. Entón son pequenas pinceladas. E todo parece que vivimos en espacios agradables, maravillosos, os que eles miran. Entón aquí, digamos que empeza outro apartado donde queremos que reflexionen sobre o deterioro que hai nos espacios que vivimos, pero dende o punto de vista dun gato que sempre se está limpando e que di que as fachadas tamén poden estar doentes, enfermas ou vigorosas. Aquí non se trata para nada de empezar a tratar o feísmo, o que é horrible, o que non serve. Todo serve desos espazos que eles habitan, porque pensade que se realmente estuveran dando paseos a seu arredor e empezaron a observar o que hai a seu arredor, de pronto puderon empezar a ver estos edificios ou algo parecido a estos edificios, edificios abandonados, deteriorados, con ladrillo. Aquí hai edificios que supoño que forman parte a mellor de lugares onde vivides vós. Estes edificios, como é o edificio da imaxe 3, que vedes que está a parte do baixo en ladrillo, é un edificio que leva ao mellor 30 anos, posiblemente, ou así, feito e sigue en ladrillo. Non vedes, non son nos lugares onde vivides, senón cando vos movedes por aí, non vedes, por exemplo, algo parecido como que ocorre na imaxe do hórreo, que a imaxe 4, que ves que é un hórreo de pedra e que se lle engadiu un anaco de ladrillo? Sin máis, sin ter en conta para nada, nós sabemos que é un patrimonio histórico. A ver, os nenos se enfocan, pero, o sea, non se tuvo en conta, pois ese ladrillo quedou, está en Muxía, non é provisional, leva anos así. Igual que outros espacios que levan tamén moito tempo e que nunca se pintan, como é o edificio da imaxe en dúas. É un edificio que leva, dende que se fixo, así, en cemento, pola fachada principal e incluso un restaurante. Entonces, isto tamén temos que facer que miren, pero non para que rechacen nada, para que empecen a observar que isto forma parte dos nosos espazos. Entón, a reflexión que queremos que fagan aquí, bueno, e aparece o que é a cascuda como, digamos, ese animal que non nos gusta, porque aquí vamos traballar co gato e a cascuda. O gato como esos espazos agradables, esas construcións que se foron cuidando, e a cascuda como o que está deteriorado e non se cuida. E a cascuda sae porque na cidade da Coruña aparece a cascuda, quero dicir, aparece a cascuda en edificios. A imaxe en unha, aí non se nota moito, ten 2 ou 3 cascudas. É un edificio que se está caendo, pero vos notades que é un edificio que pode ser moi recuperable. Aparece a cascuda tamén en edificios donde había un edificio que facía unha función social e que de pronto desaparece, o levan e o trasladan para as aforas da cidade e aí construyen vivendas en altura de varias plantas. Pois tamén aí, no vallado ese, aparecen cascudas, digamos que como unha forma de protesta. Por eso nós utilizamos a cascuda aquí como que non está, digamos, ben conservado. Pero o que queremos aquí que traballen sobre isto non é que rechacen nada, senón que o que non está cuidado está enfermo, co cual se está enfermo pódese cuidar, e o que si está cuidado hai que seguilo mantendo. Non queremos que empecen para nada nin que se traballe o que está mal, porque poden formar parte algún destes edificios do seu espazo e non queremos que rechacen, queremos que sencillamente aprendan a valorar o que teñen de positivo e o resto a que eles o poden cambiar co tempo. Facemos un paseo tamén polos espacios públicos, que nos parece moi interesante. Esos espacios públicos, aproveitando que hai que cuidar o individual, que é o que temos que cuidar tamén, os espazos públicos, que tanto se deterioran. Vos sabedes que o mobiliario público, que ocorre co mobiliario público na inmensa maioría de cidades e vilas? Como aparece de cando en vez? Destrozado. Destrozámolo todos, dende nenos, adolescentes, adultos. Os adultos foron nenos en algún momento.
E os adolescentes igual. Pois é o momento de empezarlle a facer reflexionar sobre ese mobiliario público. Volvemos ao que vos decía ao principio. Os espacios son compartidos e se nós actuamos sobre un espazo, estamos facendo que os demais teñan unha influencia positiva se os cuidamos e moi negativa se non os cuidamos. Dos espacios, isto é unha pincelada, digamos, para que descansen un pouco de toda esa visión de traballo de observación. Por medio da tartaruga se lle poñen imaxes que pretenden que eles lle crean percepcións diferentes. Vedes que aí hai casas e edificios moi diferentes os que temos a ver, ou ben pola cor que se utiliza, ou ben o mellor polos materiais. Pois aquí digamos que é un guiño á plasticidade, para que eles sean capaces de facer a súa vivenda ideal, o seu edificio ideal, con todos os materiais que vos queirades. Se lle poñen estas imaxes, onde se lle fai algunha cuestión, para que vexan que, a ver como se lles ocurriría a eles unha casa do futuro que eles habitarían. Entón, digamos, é unha actividade plástica. E agora se lle sigue facendo aquí o mesmo unha pincelada de como se ocupan os espacios, non ten máis interese. E aquí sí que lle volve facer unha reflexión a Serpe, porque a Serpe polo seu corpo lle fai unha reflexión sobre os medios de comunicación. E lle pregunta, como chegades ás vosas casas? Como vos movedes dun lugar a outro? Como vos movedes ao colexio? Por medio das vías de comunicación, que son serpes como ela. Ela lle fai, digamos, reflexión sobre como se ocupan, como ocupamos coas vías de comunicación as paisaxes, que son necesarias, que podemos facer ben, pero a veces tamén podemos alterar espazos moi importantes. Lle fai unha reflexión nas imaxes da actividade 32. Fixadevos que sempre é igual. Unha mirada a unhas imaxes, unha pequena reflexión en outras imaxes e sempre o vivencial, o deles. Que aquí é o que nos interesa. Que é o que nos interesa? Que sean capaces de mirar as súas vías de comunicación. E en este caso, a Serpe lle fai todo, digamos, unha serie de preguntas de como son. E aí, que lle podemos preguntar a estes nenos? Os materiais, porque se os observan, lle pedides que os observan, se están en boas condicións, se necesitan arranxos. Tamén se lle fai, digamos, esa pregunta de tendes espacios para movervos en bicicleta? Porque tamén hai que telos en conta eles. Hai espacios onde moverse con unha cadeira de rodas, porque tamén hai persoas que poden necesitar unha cadeira de rodas, ou, por exemplo, certa xente, por accidente ou por anos, que se moven cos andadores, que lle chaman, para mover o que é un carrito dun bebé. Entón, se lle fan meramente para que conteste e vayan observando se hai carencias, nada máis. Non é o momento de solucionar, pero sí que aprendan que é o que hai ou que carencias van tendo. Tamén se lle fai un guiño de se hai unha ponte, un camiño histórico, novo, contemporáneo, como se chama, porque é importante, porque pode pasar o Camiño de Santiago pola aldea de Seneno, pois entonces é un momento de saber por que pasa o Camiño de Santiago. Pode ter unha ponte antiga ou bella, eles chamarían pero para saber que é patrimonio, que é unha ponte antigua, que pode ser feita de época románica ou medieval. Pode haber unha ponte contemporánea, feita na actualidade, que tamén ten a súa, digamos, importancia. Entón, se fai, digamos, que vayan observando o que é diferente, o que hai diferente a parte do que tería que haber en todos. E aquí volve a aparecer o Moucho ca súa reflexión. Este é o momento de que vos descubrades se o alumnado aprendeu. Entonces, terá que contestar a actividade 1 se non contestou a todo. E aquí se lle fan máis preguntas de todo o que foron aprendendo, que terán que saber contestar, porque terán que identificar. Un neno que viva nunha vila mariñeira ten que saber que as tonalidades do mar forman parte da súa percepción ou non, igual que a area. Pero un neno que vive nunha vila de interior terá que ter máis percepción do que son os bosques,
do que é o verde, do que son os amarelos, do que son os cambios das tonalidades das follas. Entonces, e os nenos da cidade pois terán que ser capaces de identificar que cores abundan, as cores humanizadas, ou non, as que poñemos nós, as que poñen os coches, as que poñen os edificios, e en cambio pequenas pinceladas soamente do que é a natureza nos parques. E nos queda xa, por último, esa valoración donde volvemos coller gatos e cascudas. Aquí queremos que valoren eles, que valoren na actividade 16, que valoren, que fan unha valoración dende a percepción súa donde poñerían un gato e donde poñerían unha cascuda nesos lugares e edificios que hai. Se non existen, pois sería motivo dunha cascuda. Se están deteriorados, pois tamén, libremente. Se lle pon o barrio á parroquia, barrio se vive nunha cidade, parroquia se vive nunha aldea, non poñemos a vivenda. Por que? Porque nós non podemos, digamos, caer en algo que pode ser que o neno vaya descubrindo que ao millor a súa vivenda necesita melloras. Pode ocurrir ou non pode ocurrir. Eu traballei en Lase moitos anos, se eu fixera esta unidade e fixose de feito xa en Lase, eu tería en este momento alumnos que viven, quero dicir, porque acórdome perfectamente, en casas donde a ladrillo vista levaban ao millor 10-15 anos. Quero dicir, eu non podo facer que valore a súa vivenda, porque teñen que digamos, vivir donde eles lles toca vivir de forma agradable. Eso pódese mellorar, xa se mellorará. Pode haber cuestiones económicas para que non haxa, digamos, un recebo. Ao mellor non é unha cuestión económica, é esa deixadez que forma parte un pouco do noso ser, do noso sentir galego, de como decía Cascuda, é total, para que? É tan importante. Quero dicir, tamén se lle pregunta nos camiños, se son camiños da aldea, se están cuidados, se están as ervas cortadas, se a maleza, porque se a maleza sempre é o Concello que o ten que facer. Pois entón tenemos que pedirlle ao Concello. Tamén o podemos facer, digamos, nós, de forma grupal, porque temos que empezar a traballar un pouco máis en grupo. O individualismo que forma parte tamén da nosa sociedade e de nós. Entón, todo eso son como esas pequeniñas reflexións que se lle poden facer esta edad. Realmente o único que podemos é que observen e que miren de forma diferente. As reflexións veñen despois, na idade que as podan facer. E aquí hai un guiño en este gato e en esta cascuda de lápis da actividade 35 que é o que máis nos importa. Que é o que lle gusta a eles? Escribirían no espacio do gato. Que é o que menos lle gusta? E no lápis, esas propostas que farían individualmente ou en grupo. Sería moi interesante que se traballara un mural e que se fora poñendo todo o que traballades aquí, todo o que eles foron contando, non só traballando na unidade, sino que foron contando, como esas cousas que contades vos, esas pequeniñas pinceladas que vos fuchedes contando, que vayan poñendo no mural. Fotografías da súa vivenda, fotografías do seu barrio, feitas por eles, feitas pola súa casa. Imaxes de casas, ao mellor no rural, ao mellor son casas que os pais recuperaron, tradicionais, pois tamén o antes e o despois, tamén se vería o paso do tempo, edificios da cidade, todo é válido, os planos, entonces todo eso é un mural que quedaría e é donde, digamos, os rapaces, aparte de vivenciar porque o viven e porque van dun lugar a outro, o deixan plasmado en algo que eles lle gusta moito. Que lles gusta, que lles sigue gustando en este momento estas idades? Contar o que eles viven, ou non lles gusta contar. Todo o que eles foron debuxando, plasmando, colocando círculos, porque, por exemplo, no dos olores só teñen que poñer un círculo pintado ou un círculo tachado se non lle gusta o olor. Pero todo iso que les contan e que fan no seu caderno, que mellor que plasmalo nun mural que van ter ali, porque así
Non vos parece que foron aprendendo algo máis do lugar onde viven? Non algo que se lle conta nun libro de coñecemento e que eles len como algo moi alleo, pero que en ningún momento o sinten como propiamente deles. Entón, a min o que me interesa é, digamos, esta única reflexión a vos, que estas unidades, tanto esta como as demais, é material para que vos traballedes os lugares donde habitan e viven todo ese alumnado que lle damos clase, dende primeiro hasta sexto de primaria, que os utilicedes como queirades en calquera asignatura, non só en coñecemento, en calquera asignatura que querades traballar e que lle saquedes o proveito que vos querades traballar con el. Tanto as unidades estas que son escritas, que son actividades máis pechadas, como todos esos CDs e materiais complementarios que a vos pode dar, digamos, información para traballar aquilo que a vos poda focos de interés que teñades nun momento dado. Todo proxecto sempre crea algo innovador. Entonces, isto, digamos, é un innovador, que de pronto se sae das aulas e teñen que empezar a dar paseos arredor. Hai actividades, unha que os rapaces as teñen que levar a casa para preguntar, pero outras incluso de grupo. Os nenos que viven, por exemplo, en Lase, a ver, tú si recordas máis ou menos como é o pobo de Lase, pois nenos que viven, por exemplo, pola igrexa, pois entón saen por ese contorno e empezan a ver material e todos os edificios e todo o que son o mobiliario, os nenos que viven hacia o que era o Areal, que é a zona, por exemplo, hacia Cabo da Area, os nenos que viven en todo o que é a fachada que mira ao paseo marítimo, que é unha fachada toda de edificios de 5 ou 6 en altura horribles, porque eu podo dicir, dende o meu punto de vista, que están tapando o que é o pobo mariñeiro das casas, que ahora se xa recuperou bastante, que se lle quitaron incluso as pinturas que tapaba a pedra. E entón, digamos que esa é, digamos, o que tamén aporta este proxecto, que se sae a que fagan a vivencia os grupos e os profesores. O Colexio de Lase está, digamos, en Cabo da Area, donde realmente o único que teñen é un grupo pequeno de casas, pero ese grupo pequeno de casas tamén lle está dando, digamos, información. Teñen enfrente, si saen alrededor do colexio, o que é un antigo humedal, que está desaparecendo, pero onde hai todavía parte desa flora, donde hai ras, porque se escoitan, aí veñen os sons. E entón, digamos que tamén o que aporta que se sae un pouco da aula para que o vivencien eles a nivel individual, que o conten na aula despois e vos dirixides, porque lle teredes que explicar a información que traen. E entón, digamos que isto, digamos, é o que aporta. Mira, pois eu vos podía ensinar, que non o ia facer, vos ia ensinar, falando deso, de unha imaxen de un tebeo de Lase. Isto foi unha nena, esta nena estaba en quinto cando fixo este tebeo, pero en Lase, digamos que este proxecto, antes de ahora estos materiais, que son un pouco os definitivos, mandouse un material para que varios colexios, os que aceptaron, o puxeran en práctica. Puxeron en práctica fai 2 cursos. Entón, toda a información que nos mandaron todo o profesorado o proxecto Terra, nos recollimos toda esa información, valorámola e cambiamos. Esta unidade, tal como a vedes agora, ten cambios respecto ao que foi todas as unidades. Entón, esta nena traballou esta unidade en cuarto. Traballou no máis ben ao final, porque se mandou o material na última avaliación e tuveron que traballar bastante ao final. E o profesor, en quinto, que lle daba el clase, ao principio de curso, lle mandou facer un cómic, un tebeo, pois do que eles viran, aprenderan respecto a Lase e o pobo, como eles vían o pobo. Entón, esta nena, aparte de ser unha nena que ten 10 anos en quinto, de ser unha nena que debuxa ben, é un debuxo infantil, pero debuxa ben, é unha nena que vivía na parte de atrás da iglesia onde está. Os daqui non coñecedes nada máis que la Lase? Bueno, a iglesia de Lase está justamente encima no alto, mirando para que o porto. Na parte de atrás tiña vivendas máis ben de unha ou dúas edificacións en altura. En este momento tamén se lle puxo un edificio na parte de atrás, un edificio de 5 ou 6 plantas. Ese edificio de 5 ou 6 plantas
tapa a un edificio de 2 plantas que é onde vive esta nena. Por iso, claro, esta nena fai unha, digamos, bastante crítica do que fai. Entón, ledes o TVO, non lo vou a ler, pon o que lase con esas poquiñas casas. Esa iglesia que existe aí arriba é Santa Rosa, que ela tamén a destaca, que está ali arriba. Vedes como se vai ocupando o pobo, non pasa nada. Vedes abaixo que se sigue ocupando máis o pobo onde se empeza o edificio da dereita moi alto. Empezo sol a protestar. Para quen son? A ver, claro, fai esa pregunta de quen pensará que habita aquí? Porque en este momento en Lase, todo ese mundo de edificacións que destrozou bastante o pobo, o 70% só está habitado no verao. Está habitado no verao pos veraneantes ou para os maestros que non o alugaban de outubro ata o que xuño. E entonces vedes como a nena termina cun sol chorando dicindo sabonda. A reflexión última foi un pouco con a axuda do profesor. Se ledes esa reflexión última, non son palabras dunha nena, pero é un pouco a reflexión última porque a nena queixábase de que ela non podía ver o mar, nin o porto, e de que ela lle taparan, digamos, o que estaba vendo. Entón, foi unha reflexión última na clase. Pero vedes como esta nena, a través dun TVO, foi capaz de ir plasmando aquel pobo donde o sol, que o personaxe estaba todo contento, de pronto ve como vai medrando, non se sabe para qué, e como a nena fai a reflexión de que é, digamos, lle ocasiona tristura. Bueno, pois isto é válido porque esa nena, aparte de vivir, fixo tamén o proxecto e foi capaz de percibir algo máis que, digamos, que ao millor se non traballa este proxecto e non se lle manda en todo momento observar tanto o que é o seu contorno, que é donde ela vive. Entón, bueno, como reflexión, xa que falaches de Lase, pois entón, e, non sei, algo máis, algunha cousa máis?